está tratando en el gobierno de Galicia a reforma de la renta de integración social, a RISGA, decíamos que para que se visualice a importancia de este momento a nivel galego. Mirad, le vamos a sumar trabajo, vivienda, justicia social. Consenso no número, o deixamos nunha cousa intermedia.
Nada, decir que pensamos que en un momento no que o goberno galego está estudiando a reforma da renta de integración social de Galicia, que é moi importante visualizar este momento que podía ser histórico ou podía ser penoso. Si se fai unha reforma como a que normalmente nos teñen acostumbrados, vai a ser unha reforma donde a gran maioría de personas que reciben unha risga van a seguir no umbral da pobreza. Si se fan reformas profundas, e ahora veremos ao ler o manifesto, podíamos conseguir que, ainda ben que non señamos capaces de alcanzar o ceo ou alcanzar o sol, sí que para as personas máis necesitadas podíamos aliviar un pouco o gran sufrimento que hai en centos, digamos que en miles de personas que en Vigo vive no umbral da pobreza. Como digamos que toda esta filosofía, esta forma de pensar e estos sentimentos están postos no manifesto, pois vamos a dar lectura ao mismo. Este barrio, polo que acabamos de pasar ahora pola calle Real, era un barrio que no pasado había centos ou miles de nenas e nenos xogando polas calles. As casas estaban cheas de xente. Había moito traballo no Berbés, na zona do entorno do pescado. Hoxe este barrio foi sendo abandonado pouco a pouco hasta chegar a esta situación donde hai moitas casas que ainda están baleiras que para algunhas personas sin teito se convirteron no seu chopano para intentar esconderse das miradas ou das agresións que algunhas veces se fai sobre as personas sin teito. E por eso, ahora cando hai un plan de vivendas de reforma integral do casco vello, hai que pedirlle á organización que fai isto que o número máis importante de vivendas non debían de estar sendo para venta, sino para aluguer social. Porque é ben certo que expulsaron a xente deste barrio que se foi empobrecendo para especular cas vivendas e se pretende que veñan clases sociales altas, dicen que para dignificar o barrio. En fin, que cada un pense o que quere. Pero sí que hai un consorcio de vivendas sociales que prácticamente nunca falamos deles, pero están invertindo cantidades grandísimas para reformar vivendas. E prácticamente o 100% son para vivendas, papuñelas, na venta en vez de aluguer social. Acaba da Xunta tamén de propoñer un plan de vivendas no barrio de Navia. E bueno, podrían reservarse o 40%, según a lei, desas vivendas para vivendas sociales en régimen de aluguer. Pero as administracións dicen que edifican os barrios cando esas vivendas se venden a personas que teñen unha capacidade adquisitiva que lle permite mercar esas vivendas. Por lo tanto, hai unha filosofía, unha ideoloxía de fondo de que parece que os que se portan ben, que os que son bons ciudadanos, son as clases altas. E bueno, non hai máis que ver as clases altas de Madrid, de aquí, e de alá, como se comporta, como rouban, como nos engañan, como se corrompen. Por lo tanto, inda que de vez en cando roubemos unha jaliña, pois tampouco vai a ser para desprestigiar as clases sociales que contra a nosa voluntad non podemos cubrir necesidades básicas. E bueno, vamos a dar de lectura ao manifesto a ver que vos parece. Queridas amigas e amigos, xuntámonos hoxe camiñando de espalda e costa abaixo para facer visibles as dificultades polas que están a pasar as persoas e familias que son perceptoras, en particular da Risga, pero tamén das PNCs, as RAIs e pensionistas e traballadoras que perciben ingresos por debaixo do umbral da pobreza. Necesitamos traballo digno e salarios suficientes,
Temos dereito a vivendas sociais en réxime de aluguer asequibles. Algúns barrios de Vigo, en particular o Casco Vello, son testigos da pobreza severa. Moitas persoas son expulsadas do seu barrio a consecuencia da especulación e dos altos precios dos alugueres. Algúns acaban residindo en choupanos, pisos patera ou infravivendas. Outros directamente sen teito. Ocupando espazos públicos para protexerse e unha gran maioría ocultando a súa pobreza en vivendas desta cidade fermosa. Convocados pola Rede de Solidariedade Popular, Plataforma de Afectados pola Hipoteca PA Vigo Baixo Miño e Foro Socioeducativo Os Ningués, dirixímonos á Xunta de Galicia para expresar o seguinte. Según o informe O Estado da Pobreza en Galicia, elaborado en 2017 pola Rede Galega de Loita contra a Pobreza, EAPN Galicia, a partir de datos do Instituto Nacional de Estadística, INE, do Instituto Galego de Estadística, IGE, e do Ministerio de Emprego e Seguridade Social, había en Galicia, a finais de 2016, 690.505 persoas en risco de pobreza ou exclusión social, que representa o 25,4% da poboación. En Vigo, esta cifra situábase en 61.400 persoas, o que representa o 21% da poboación. O goberno galego tramita actualmente o desenvolvemento da Lei 10/2013 de Inclusión Social de Galicia, que vai regular a medio prazo a prestación da risga e outras axudas de inclusión social. A Carta Social Europea, a Rede Galega e Europea contra a Pobreza, entre outros organismos e colectivos, defendemos que as prestacións sociais deben achegarse ao indicador AROPE, que mide o mínimo de ingresos por persoa. A Unión Europea é quen desenvolveu este indicador, que establece en 684 euros mensuais por persoa e 1.680 euros mes para un fogar de dous adultos e dous menores para medir o risco de pobreza e ou exclusión social. Pensamos que o salario mínimo interprofesional establecido para 2018 en 735,90 euros debe marcar o horizonte individual a conseguir para reducir a pobreza. Estamos aquí para visualizar a importancia de atender, proteger e cuidar a poboación que, en contra da súa vontade, vive empobrecida. Esta reforma debe usar criterios de xustiza social, axustándose ás recomendacións dos organismos e institucións a nivel galego, estatal e europeo. Moitas grazas. A pobreza non se esconde, se combate con xustiza. A pobreza non se esconde, se combate con xustiza. Bueno, nos aplaudimos.